Bien, estamos todos. Empezamos. Pleno extraordinario. Parte resolutiva a... Asunto número 1. Expediente 712/2025, modificación do presupuesto municipal de gastos. Bien, proposta da alcaldía, declarar el expediente de modificación de créditos de trámite urgente. Segunda, aprobar la propuesta de modificación de créditos referida del vigente presupuesto municipal, quedando el estado de gastos por capítulos fijados de la siguiente forma. Bien, aquí o que se saca son 115.000 euros do gasto de personal e 40.000 euros do tema da plaza Plan Urbe. Como este ano non se vai a ejecutar, non se ejecuta hasta o ano, entonces son 40.000 euros de aí, 115 de gasto de personal e pasa a gasto corriente. Terceiro, aprobar igualmente las bajas por anulación total o parcial de los créditos que se reflejan en el expediente para dar cumplimiento a lo perceptuado en el artículo 49 del Real Decreto 500/1990 de 20 de abril. Cuarto, que se continúe la tramitación del expediente con inmediata exposición al público y a efectos de reclamaciones. Quinto, que en el supuesto de no presentarse reclamaciones contra el mismo se considerará definitivamente aprobado, debiendo cumplirse en ambos trámites la publicación en el boletín oficial de la provincia y en el tablón de anuncios del ayuntamiento. Bien, isto é a nosa proposta por parte do Partido Socialista. Ten usted a palabra. Bueno, gustaríanos que nos explicara, xa nos explicou de onde que partidas se sacan. Gustaríame saber se esta partida de 115.000 euros, que é do tema de personal, un pouco así, parece-nos raro, entonces que se dotou no presupuesto 115.000 euros de máis ao presuposto para temas de personal. Entendo que hai unha explicación, non? Porque dá un pouco a impresión que aforramos 115.000 euros en personal e hai un mogollón de personal contratado, entonces algo hai. De que ven ese tema? Non sei se nos pode aclarar ese tema, se nos pode informar a alcaldía dese tema ou quen considere. Vamos a ver, eses 115.000 euros proceden dun error que se había cometido ao confeccionar o presupuesto, concretamente na 920, na partida 920, sí. 920 121.01, complemento específico, pois aí por un error se pusieron 100, por un número, por eso sale redondo 115.000 euros. Porque o error que foi? Pois é un número de máis. Non sei, explicoume Lucía e xa non me acordo. Eu sei que foi un error dun número, non sei cal foi. Pois aí iba 115.000 euros. É cando menos curioso que haya un crédito, é dicir, que se poidan dispoñer de 115.000 euros de personal e que agora nos fixeran falta, quer dicir, o error é aumentou en decenas ou en centenas, é un pouco a miña pregunta. Unha cosa son 15.000 euros e outra cosa son 115.000 euros. O error era ao fin... Non, son 115.000. Vale, pero o error no presuposto era iso, que eran 115.000 euros e por iso digo... Non, vamos a ver. Claro, por iso aí preguntamos que me expliquen. Vamos a ver. Vamos a ver, no presupuesto terían que figurar eses 158.642,34 menos 115.000. Eso sería a cantidad real.
Entón, esta diferencia. Vale. Unha cantidad importante, que decir, estaba moi dotado o presupuesto por ese error. Vale, pois queríamos saber se era eso. Entón, é por un error, é dicir, non é que sobraran eses cartos, sino que eses cartos non estaban en sí consignados, ou estou equivocada. Vale, despois, en relación ás partidas que se suplementan, nos gustaría que nos explicara a Presidencia pois un pouco o motivo, non? Porque vemos que hai distintas partidas, entón gustaríanos que nos lo explicara, se é posible. En servicios sociales, cultura e máis o colegio. Bueno, É onde van destinados. a maioría. Eso. Despois vai para material informático, material de oficina, gasto de energía Vai eléctrica. para gasto corriente. Bueno, pero Para gasto corriente, despois destinaremoslo a onde temos que destinar. vai, pero bueno, que non vai só para eso. Vale, pois non complique as cousas. Vai para gasto corriente. O pleno é para que nos lo explique. Vale, pois O non pleno é lle para que vou, nos lo explique. non lle vou explicar. Bueno, pues, está na súa decisión non explicarlo, pero a miña labor é explicarlo, pedirlle explicación. Eu estou dicindo que vai para gasto corriente, Ben. punto. Se depois Porque usted quere enterar, pois pregunte ou fai. Vemos que hai, bueno, pues, un gasto corriente, por exemplo, vemos que hai algunha partida que se amplía para maior gasto en gasto jurídico e contencioso, porque agora vamos a abogados privados en lugar de votar mau dos da administración pública e de asesoramento, neste caso da Diputación, que pode facer asesoramento. Vemos que se amplía para temas en temas que para actividades de Nadal, pon aquí en Cultura, que é unha partida de 76.000 euros e amplíase en 18.000 euros máis, por exemplo. E, sobre todo, sí que nos chama bastante a atención pois, o tema de servicios sociales, que ademais é sempre, e iso o falamos sempre, non? Son partidas que sempre levan un gasto importante. Nosotros sí que é certo que parecenos cando menos que fixos un presuposto, ademais a bombo e platillo, falando de estabilidade, cun gran apoio en maio, e que agora a estas alturas pues, teñamos que estar suplementando, non? Decir que evidentemente algún cálculo fallou sobre o gasto que había. A maiores sí que é certo que vendo algún pleno e vendo algunha retransmisión de plenos das anteriores legislaturas, vamos recordar estas palabras que dicía vostede, que actúa diferente na oposición que no goberno, que nalgúna vez chegou a decir: son ustedes moi listos e ríense de min, poñendo un suplemento de crédito no último trimestre do ano, porque así teñen garantizado o presuposto e o gasto no ano seguinte. Entón vamos un pouco devolverlle, que desto se trata o xogo político, de devolverlle que evidentemente usted no último parte do ano fan esta operación porque así teñen garantizado en principio, hasta que non teña presupostos polo menos o ano que ven. Nosotros en servicios sociales sí que consideramos que hai que suplementar, é unha necesidade que sempre o valoramos, e tamén é certo que está feito un mal cálculo sobre o tema das actividades de conciliación e das escolas deportivas, que ademais estaba aí, estaba visto. Sí que non entendemos, por eso nos gustaría que nos explicara o tema das actividades de Nadal e por que se suplementa, porque sí que é certo que tamén había unha crítica moi importante a quen gestionaba o tema de festas e de cultura nas anteriores legislaturas, porque dicían que gastaban moitos cartos e que era todo gastado en festexos. Entón, por eso lle pido que non lo explique, vale? Porque además queremos que é unha función da alcaldía. Entón, nese sentido, nosotros o noso voto, salvo que usted fixera unha separación do SAF e da conciliación, onde estaríamos dispostos a votar a favor, se o quere facer por separado, nós non teríamos problema, a nosa voto vai ser, en principio, abstenernos, vale? Porque sí que é certo que queremos que quede reflejado en acta que se fai por separado, que aquí houve outros grupos que tamén en algún momento pediron por separado as partidas, nosotros, a nosa intención sería votar a favor no SAF e da conciliación, pero do resto, pois, bueno, vámonos a abstener. Non tuvo ningún obstáculo para aprobar o presuposto, fixe un presuposto a súa medida cos cálculos e evidentemente que quedoulle deficitario. E nada máis, é un pouquiño que queríamos dicer. Polo menos fixémolo. Por parte do BNG, algo que objetar? Bueno, por parte do nosa, pois, a verdade é que nos sorprendeu bastante que a tal altura, vendeu 4 meses que se aprobaron os presupostos, pois que xa haxa que suplementar, que haxa que xa facer 2 suplementos, non, xa se fixeron 2 suplementos,
mala imaxen do que fixo os presupostos. O que dá mala imaxen é non ter presupuesto. O que dá mala imaxen é non ter presupuesto. Ese é o que dá mala imaxen. Sí. É facelos mal tamén. Sí, no. É facelos mal tamén. Facelos mal non, porque o error pode cometer. Os errores corrígense. Os errores corrígense. Ahora, que vostedes non podían... Non. Vostedes, ao non facelo non poden ter errores. Vale? Nosotros tiñámoslo... Termine, o que vai a decir é deixase de payasadas. Tiñámoslos prorrogados. Vale, sí, prorrogados. Usted sin facer, tiñamos que facer modificacións e usted votaba en contra. Normal. E usted votaba en contra. Se tuviéramos presupuestos, a mellor máis tenía. Pero non tiñan presupuestos. Usted goberna a baixe ben, como van saliendo as cousas, vamos facendo as cousas. E queríamos saber tamén a que debido a ese incremento tan grande do SAF. Usted se trae isto a pleno será para debatilo, para poderlo falar. Non se poña aí a tono defensivo. Aquí estamos para falar. Estoulle dicindo que vai a gasto corriente. Logo, despois, usted pode preguntar o que queira despois. Mal gastado. Estamos preguntando. Vale, non, pois agora non lle contesto. Estamos preguntando. Terminou? Non terminei. Pois termine. Queríamos saber dos 120.000 euros. Termine. Dos 120.000 euros. A que debido tanto... A gasto corriente. A gasto corriente. Exacto. O da Navidad tamén... A gasto corriente. Non estou dicindo Navidad. Vai a gasto corriente. A verdade é que daí sacarase cando faga falta. Danos unhas explicacións moi genéricas. Como ten que ser. Como ten que ser. Non é moito que... Os que non queren entender só van explicacións. Non é moito que usted... Por parte de Ival, ten algo que... Retiro a palabra. Por parte de Ival, ten algo que objetar. Eu comprendo que si nun momento determinado estas partidas ahora sobran estos 155.000 euros que se reutilicen en outras cousas que señan necesarios. O sea que non vexo que ese movimento de cartos que realmente é un movimento de partidas que sobran que haxa que poñerse cando nosotros sempre estábamos deficitarios en partidas e sempre tiñamos necesidade delas. E agora de repente non vemos a necesidade dos demais. Moi ben, terminou. Votos a favor. En contra, abstencións, levántese.